Chámome Nuria, son de Licín, son 27 veces campeona de España en atletismo en cadeira de rodas. Decidí ser atleta porque realmente vin que se me daba ben, que era algo que me gustaba. Nun momento dado vin un anuncio onde nunha carreira se podía participar con silla de rodas, entonces, bueno, pois apunteime, quedei segunda e desde aquel día pois non volvín a parar. Decidí comprar unha silla e botarme a correr. A miña idea, pois, bueno, era de chegar algún día a poder competir en algo un pouco máis serio e, bueno, objetivo cumplido. Evidentemente vai me gustar calquer punto do Saviñao, non que parece o meu concello, é o nombre que levo por aí adiante. De feito, a roupa coa que compito levo logo do meu concello, do Saviñao. En alguna carreira teño que recoñecer que si houbo diferencias entre homes e mulleres. E a verdade é que non é agradable de todo, non? Porque ao final todos corremos nas mesmas condicións e supoño que igual que corremos nas mesmas condicións, pois ser tratados de forma igual. Eu creo que na loita pola igualdade queda moito por facer. Basta con ir a un campeonato de atletismo e ver a diferencia que hai entre participación masculina e participación femenina. É a simple golpe de vista, non necesita máis xustificación. Eu creo que sí, que se avanzou moito, pero que aínda queda moito camiño por diante. Pois eu diríalle a calquera nena que, bueno, xa non que pele polos seus soños, non, que é algo que se dice moi así, pero sí que faga o que lle guste. E que nadie lle diga que eso non está ben ou que eso non vale pa nada, simplemente que faga o que lle guste, que sea feliz, e se chega realmente lexos, ben, e se non, pois levará o disfrutado e non se vai arrepentir. Chámome Marisol, teño 50 anos e son dun puebliño aquí do Saviñao que se chama Ousende. Levo nesta profesión uns 14 anos. Son peón do servicio de limpieza e pois hasta fai, bueno, o mes de setiembre dedicábame a barrer ou a cargar contenedores. Desde o mes de setiembre o que fago é conducir o camión da basura. A xente a veces dice que sorte tedes que vedes amanecer todos os días e tal, co bonito que é verdad. Pero, bueno, a min a veces gustaríame ver anoitecer, que casi me vou á cama cando anoitece, casi unha posta de sol sería mellor. Pero, bueno, está ben. Eu si disfruto do medio que vemos, non? Do rural, ademais eu vivo no rural, non o cambiaría por nada. Dice meu fillo que sin nós morrería a xente toda, sabes? Porque dice, mamá, tú limpias e se non limpiamos comernos as ratas, así que, no fondo, ten a súa importancia, non? Axudamos. Na estrada ou incluso cando estamos traballando, pois non é a primeira vez que alguén sale a unha ventana e dice, oh, ten cuidado, é unha muller! A igualdade eu creo que todavía lle falta bastante. Todavía hai moitos detalles nos que, non sei, ao mellor nós mesmas, que non digo que sempre sea culpa dos homes, pero nós mesmas ao mellor creemos que non estamos á altura moitas veces, e iso sí que hai que evitarlo, vamos. Eu ás nenas diríalles que todos somos iguales, e que ánimo e pa diante co que queira, podemos co que faga falta, vamos. Home, supoño que como nais educadoras darlle a mesma explicación ao neno que a nena, non? Porque a veces si é verdad que os comentarios no que a nena sigue parecendo a que ten que fregar e o neno o que vai de paseo. Pois non, creo que sirven os mesmos consellos pa o neno que pa a nena. Son Pilar Varela Roy, neurocirujana que traballo no Chugo, o complexo hospitalario de Ourense. Nacín en Salcedo, parroquia de San Sadurniño de Piñeiro, no concello de Saviñao. Son unha persona de aldea,
E así me sinto e así me transmitiron e levo sentir galego moi profundo e o contacto ca natureza é unha cousa que sempre axuda a desconectar e volver a ti mismo, volver a encontrarte. Sempre de pequena a miña idea era ser médico, era o que eu desexaba. Nunca quixen ser outra cousa. Decidí facer neurocirurxía porque a medida que vas conocendo as distintas especialidades pues vas un pouco dirigíndote hacia alguna, ¿no? Operamos patoloxía do sistema nervioso, cirugías craneales do cerebro e cirugías espinales, de patología da columna, degenerativa, traumática, tumoral. A neurocirugía me parece unha cirugía moito máis delicada, son cirugías que normalmente son microcirugías, é como un arte, non? Eu nunca sentín que tuveran máis desafíos ou me sentín discriminada por o feito de ser muller con respecto aos meus compañeiros homes, nin na carreira, nin durante o desenvolvemento do meu traballo. A nivel social, sobre todo coa xente maior, si a veces se nota que cando entra unha médica e entra un médico, é máis frecuente que se dirijan ao home e non a muller, que sempre pensan que somos enfermeras. Eu creo que cando nos focalizamos en que nos discriminan, todo se centra neso e realmente nos sentimos discriminadas. Eu creo que ahora mismo estamos nun punto en que quizá a situación non sexa completamente de equidade, pero estamos cerca. Somos os maiores os que lle facemos ver aos nenos que somos diferentes, pero eles en realidad non sinten esa diferencia, entonces eu diríalles ás novas xeracións pois que as nenas e aos nenos que cada un ten que seguir o que lle dice o seu corazón, que non podemos estar pensando no que dirán ou no que non dirán ou no se me van a marcar socialmente por dedicarme a unha cousa ou outra, non? Eu creo que non depende de sexo, depende do traballo e do esforzo de cada un. Son Maica Espósito e nacín no Sabiñao, son licenciada en veterinaria e traballei moitos anos como veterinario clínico de grandes animais, aunque últimamente dedicome un pouco máis á nutrición animal e son técnico tamén de recría para unha multinacional. O meu traballo consiste en visitar granxas, en dar asesoramento técnico de nutrición, dar asesoramento técnico sobre todo de primeiras edades. Decidín dedicarme a isto porque me criei no medio das vacas. Para mí foron o meu xoguete mentras unha nena e unha adolescente e parecía unha meta rápida para seguir vivindo dentro do medio no que me criei e do que realmente disfruto. Traballar en un sitio como este é un privilexio, sin lugar a dudas. O paisaje é majestuoso, traballar con animales para min é o mellor que me pudo pasar, é unha maravilla. Durante a carreira profesional sí hai retos, algo sí que se atopa e non cabe dúbidas de que Galicia é un matriarcado, pero é un matriarcado un pouquiño machista. E, pois sí, a veces encontraste con rechazos desde as propias mulleres que dices, pero por qué? E sobre todo de xente maior. A min xa me deixaron feito moito camiño, antes que a min estuveron outras, e agradezcollo moitísimo, deixaron moi ben feitas as cousas. E, bueno, sí, atopa rechazos, sin lugar a dúbidas, porque chegas ali e che dice aquela señora que ven unha muller. Pois sí, señora, ven unha muller porque ao mellor o home non lle solucionou o problema antes de ir eu. Dame moito coraje porque moitas veces esas mulleres teñen fillas e netas e esas fillas e netas teñen carreiras, teñen exercicios profesionais que está os poñendo en dúbida ela mesma. Unha muller pode estudiar calquera cousa. Os frenos ponnos a sociedade, non os temos nós. Teñome visto en mil situacións, teño estado de noite en granxas, teño conducido miles de kilómetros. Sin nadie ao meu lado non hai límites. Os límites poñémolos nós. Que nos temos que enfrentar á sociedade? Sí, sin lugar a dúbidas, pero enfrentámonos cada día. Temos que luchar máis, a veces sí tamén, a veces temos que luchar máis. Creo que canto máis importancia lle damos a todo isto, peor é a cousa. Eu lucho o que iba a luchar exactamente igual, teña un rechazo, non o teña, seña muller, non seña muller. Creo que hai que luchar e punto, non
Eu creo que o meu maior consello é non fomentar a desigualdade, é dicir, non quero que nadie me trate diferente porque son muller, non quero que nadie críe as súas fillas diferentes porque sean mulleres, nin que lle dé consellos diferentes porque esas sean mulleres. Eu teño un fillo, non lle vou dar consellos distintos dos que lle iba a dar a unha nena. Creo que a base radica en eso, en que non podemos crear unha diferencia nos mismos a hora de dar consellos nin a hora da vivencia. Eu son Yolanda, vivo aquí no Saviñao. Nacín en Barcelona e acabei aquí un pouco de rebote. Me enamorei fai 25 anos. Viñen de proba a ver se me acostumbraba e me acabei enamorando do sitio e das vacas. Teño que decir que non me iría a vivir a ninguna parte máis do mundo que aquí e que nunca viviría nunha ciudad outra vez, porque cando non naces aquí, igual valoras máis o que tes. Son granxeira de vacas de leite. Bueno, o meu traballo é os 365 días do ano dedicarme a cuidar as miñas vacas, vir por a mañá, muxir, darlles de comer, preocuparme de que todas estén ben, que é o máis importante. Que foi o que me enamorou das vacas? Pois non o sei, non o podo decir. Todos os días do ano estás pendiente delas. É como ter un bebé. Pero bueno, te quitan a depresión porque te tens que levantar sí o sí, te quitan a pena porque ves pa aquí e te miran e son súper agradecidas e todo o que lles fas te lo reportan pues, en leite, en bienestar, nunhas becerras estupendas. Cada vez que nace unha becerra es un regalo. Traballar co meu home é outra das virtudes que me aporta e que me dá isto. A veces discutimos como todo o mundo e a veces nos peleamos, pero a parte da miña parella é un mellor amigo, entonces é moi fácil a nosa vida. A palabra igualdade é eso, ser iguales, homes e mulleres, non? Ainda que aquí en Galicia non é como en outras partes que as mulleres non monguen, é todo o contrario, as mulleres monguen, traballan, cuidan da casa, dos avós, dos nenos, son unas guerreras. Eso tamén me enseñaron as mulleres galegas, a ser guerrera. Non somos como somos, e somos fuertísimas, e se nos poñemos a unha nadie pode con nós. Pero debemos de educar a esa igualdad, non intentar facer diferencias. A exclusión social e o machismo e todo eso se combate desde a casa, desde a educación, é a única maneira. Educando e aprendendo a que a xente se respete e a respetar os demais. Un lema moi importante que teño na miña vida sempre é que non fagas a nadie o que non queiras que che fagan a ti. Eu ás novas xeneracións lles diría, sobre todo ás novas xeneracións de mulleres, que a primeira cosa que señan felices, que fagan algo que lles guste, pero que lles guste moito, porque cando algo te gusta sempre eres millor. E sobre todo, que cando alguén lles diga que non poden facer algo, que o fagan. Que nunca tiren a toalla porque nadie lles diga que non podan facer algo. Si queres, sempre podes. Eu chámome Paloma e formo parte do equipo de Adegas Moure xunto co meu irmán e o meu primo. É unha bodega familiar que está ubicada no concello do Saviñao, en A Cova. E eu, dentro do equipo, pois, ao ser unha empresa familiar, como vos decía, pois facemos todos un pouco de todo. Eu son a encargada, principalmente, de desenrolar os deseños, un pouco a parte de comunicación e axudo na parte de elaboración na adega. Bueno, un pouco o meu día a día dentro da adega ou varía un pouco dependendo sempre das estacións. Entón hai determinados momentos nos que nos toca facer cousas no campo ou nos podemos dedicar máis aos embotellados ou a parte de comunicación ou de no turismo, que é un pouco que estamos desenrolando agora mesmo. Para mí, unha das cousas máis maravillosas desta profesión é eso, poder estar en contacto ca natureza, porque recorres unha paisaxe que coñeces desde moi pequena,
pero cada vez estás reinterpretando, como reinventando, entón é un privilexio, sabes, ver como vai evolucionando tamén esa paisaxe, é como ler que pasaba antes, intentas entender un pouco pois, a identidade desa zona, porque ao final é a identidade tamén de quen somos nós, entón a min encántame eso recorrer as viñas que plantou o meu avó, as que plantamos nós, e ir vendo eso, esa riqueza que deixas tamén para os demais, porque esas viñas son para o futuro. Eu, como muller, tamén o tuven a veces un pouquiño complicado por as características pois, do sector, porque é un sector moi masculino, tiven que tragar con cousas moi feas, con comentarios pois, moi ofensivos, acerca da preparación, acerca da idade, acerca de moitos estereotipos infundados, obviamente, pero eu o que fago é nunca calarme, a verdade, sempre con educación e sempre con respeto, pero sempre intento que a xente se dé conta de que se está pasando. Moita xente sempre pensa que o rol dunha muller, por exemplo, cando estás impartindo unha cata, moitas veces non é só transmitirlles a información, sino entretelos ou pois entras nesa dinámica de chistes ou de bromas. Eu sempre, por exemplo, creo que con Retranca Galega pois sempre utilicei un pouco eso para parar os pés nesos momentos porque me parecen situacións que non aportan nada e que van a ridiculizar a persoa que as está facendo moitas veces. Gustaríame eso, que non houbera unha diferenciación entre os xéneros e que non sorprendera que a túa técnica de campo fora unha muller, que non a infravaloraras por eso, que non infravaloraras unha madegueira porque é muller. Cada vez hai máis oportunidades e cada vez estamos demostrando que somos todos iguais. Eu diríalle as novas xeracións, as rapazas, que nunca teñan medo de loitar por o que queren e que cando a ti che gusta algo e cando tú vives con entusiasmo algo que te apasiona, non hai nadie que poda aportar nada máis que eso. A pasión é máis importante, o coñecemento adquírese co tempo. Gustaríame non potenciar, por exemplo, as diferencias, sino que eso formara parte de unha idiosincrasia natural e que as nosas potencialidades se uniran para facer todo moito mellor. E gustaríame eso, que fóramos iguais.